Boas noites, benvidos a esta nova edición de Contrastes na véspera, precisamente, do Día das Letras Galegas e co gallo desta celebración que ten este ano a cidade de Pontevedra como capitalidade, en virtude do persoeiro da autora elexida, precisamente María Victoria Moreno, entendíamos que hoxe era unha boa ocasión para falar sobre o estado de saúde do galego. Como se atopa a nosa lingua? Ben, mal, regular, en fin, para eso, para valorar esa posibilidade, pero tamén, evidentemente, outros escenarios que ten este asunto que hoxe nos convoca. Temos aquí connosco os 4 invitados de hoxe en este Contrastes, en Canal Rías Baixas, que son, empezo a presentar, aquí a miña dereita, a Aurora Cañizares, que é directora de colexio, concretamente do colexio de Álvarez de Meses de Pontevedra, e concelleira do Partido Popular. Benvida a esta nova cita aquí en Contrastes. Enfrente temos o concelleiro de Normalización Lingüística do Goberno Municipal Pontevedrés, Alberto Ubiña. Como estás, Alberto? Moi ben, moitas Benvido grazas. aquí a Contrastes, a súa estrea, concretamente connosco, como tamén dos dous seguintes invitados que temos. Aquí poderíamos decir que, ademais, están aliñados precisamente os directores de colexios, porque o seu carón, o carón de Auro Cañizares, temos a José Manuel Sánchez. Para moitos dos seus alumnos no seu colexio do que é director, no CEIP Campolongo, dire Pachú, digo ben, non? Correcto, dire Benvido. Pachú. Saúdos. Bueno. Tamén, grazas. E finalmente, Francisco Freire, como estás, Francisco? Benvido. Ben, Vogal da ZAMPA, da Federación de Asociacións de Nais e Pais de Alumnos de Pontevedra, e ademais de formación filólogo. Así que, como ven vostedes, temos un elenco moi interesante para falar do estado de saúde do galego. E, sin máis dilación, precisamente, querría eu preguntar precisamente o seu xizo. Supoño que aquí haberá dúas opinións confrontadas, pero imos inmediatamente a contrastalo, ou non, a Alberto Ubiña, Aurora Cañizares, o seu xuizo, concelleiro de Normalización Lingüística. A saúde do galego é boa, mala, regular, como se atopa? Bueno, non quero ser catastrofista, pero eu penso... Bueno, podemos decir que está mal, pero tamén podemos decir que está regular. Explico por qué. Está mal porque actualmente sí que vemos reducido o descende, obviamente, o número de falantes nos últimos anos, descende por moitos motivos, pero un deles é pois porque dende o propio escola non se está pois traballando polas leis de normalización lingüística que temos agora, que non se está respetando, tal e como está funcionando tamén o decreto do plurilingüismo, está minando a capacidade do profesorado para poder ensinar en galego. De feito, máis que ver, as matemáticas é unha materia que non se pode impartir en galego, e así como outras materias. O cal, este é un dos motivos polos cais está descendendo o uso da lingua, dende logo, dende os máis novos e máis novas, e iso verémolo nos próximos anos, vai ser reflectindo pouquiño a pouco. É unha primeira impresión, unha toma de contacto. A partir de aquí, logo, declararei o debate aberto e vostedes poden intervir o que desexen e interrumpirse, todo iso. Aurora Cañizares. Vou dicir todo o contrario. Venga, adiante. Alberto. A ver, eu penso que está ben, eu penso que está moito mellor do que estaba antes do 2008, penso e digo que o que está falando ele, o decreto de plurilingüismo, xa hai 8 sentencias do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e hai outra sentencia máis do Tribunal Constitucional e non foi admitido a trámite dentro do Tribunal de Estrasburgo, é dicir, o decreto de plurilingüismo é un decreto legal, é un decreto que se cumpre nos colexios e onde temos que participar e cumplir o que nos din, é dicir, nós temos tantas horas en galego, tantas horas en castelán e tantas horas en inglés, e somos un colexio plurilingüe, que no meu caso non somos plurilingües, hai seccións bilingües, pero temos todos que cumplir a normativa. A ver, ele está falando de matemáticas, bueno, pero hai outras asignaturas que se dan en outras linguas. No CEIP Campolongo hai pluri ou hai bilingüismo? Cal é a situación e o seu xuizo, director? Cal é o estado de saúde do galego? Nos cumplimos a lei a rasatabla, temos o 50% en castelán, 50% en galego. É verdad que as matemáticas son en castelán, pero, por exemplo, damos as ciencias naturales, os sociais e a lingua galega en galego, a educación física en galego,
e a música en galego. É dicir, o noso cole, desde logo, hai un equilibrio. Incluso este ano estuvimos estudiando a posibilidade de facernos cole plurilingüe e na normativa pon que no caso de que se establezca que algunha asignatura iba a ser en inglés, hai que volver a restablecer o equilibrio entre as linguas. E o que sí determinamos e vemos é que os nenos, e podemos despois entrar a debatir o tema, os nenos cada vez veñen ao cole falando menos en galego, cada vez hai menos nenos que falen en galego que se falen na casa. E o que sí teño que defender é que esa primeira toma de contacto con este idioma en moitísimos nenos, non podo dicir en todos, pero en moitísimos nenos, un porcentaxe moi elevado, prodúcese no cole. Onte tiñamos unha reunión cos profes de primeiro que están traballando por proxectos, e un dos maiores problemas que temos ahora neste momento os profesionais da enseñanza é que non atopamos material didáctico no noso idioma, en galego. Si hai literatura infantil, si temos literatura para maiores, pero non atopamos, por exemplo, se queremos impartir as ciencias naturales en primeiro por proxectos, non atopamos material que se poda fotocopiar, temos que preparar todo, e iso quizás é unha das reivindicacións que temos os profesores, material didáctico en galego. Por desgracia, e isto pode sonar moi duro, pero é unha realidade que nos hemos atopado, cando falamos coas editoriales e dicimos por que non editades este libro que está tamén en galego, nos dicen porque non é rentable. Pode sonar moi duro, pode sonar moi disparatado, pero é unha realidade que eu me he atopado como director e como profesor. Por que non editades isto en galego que está moi ben e que non nos é rentable? Aí, evidentemente, ten que entrar, posiblemente, os políticos, mediante, non sei, cualquier sistema de subvencións, exigencias, para que as editoriales volvan a editar como editaban hai anos ese material en galego. Ahora, teño que decir que nos coles en xeral que eu coñezo ou polos que eu me movo, a lei cúmplese a rajatabla. Que podía ser máis favorable para o galego? Pode que sí, pero en estes momentos é equilibrada, é dicir, 50% galego, 50% castelán. E no momento que introduces o inglés, ou ben por sistemas plurilingües ou por coles bilingües, a lei exige a reequilibrar os dous idiomas para que o porcentaje entre o galego e o castelán sea o mesmo. Aquí temos, ademais, dous directores de dous colexios de medio urbano. Probablemente haberá, ou non sei, pero é unha pregunta tamén para introducir a última resposta desta rolda inicial con Francisco Freire, na súa doble condición de filólogo e, sobre todo, de vogal da FAMPA, porque FAMPA, evidentemente, hai asociacións de pais e nais de alumnos no rural e no medio urbán. Percíbense diferencias? Cal é a súa opinión sobre o estado de saúde do galego actualmente? Por suposto que se perciben diferenzas, é dicir, hai un cambio motivado pola transformación económica e social que está sufrindo Galicia, que moita xente do rural está vindo para as cidades, bueno, no rural continúa o uso do galego sendo a lingua máis empregada. Que pasa? Nas cidades xa cambia un pouco a cousa. Tamén depende da situación xeográfica dentro das cidades, non? Hai cidades onde se fala máis, caso de Santiago, e hai cidades onde se fala moitísimo menos, caso Vigo, Ferrol é a cidade onde menos se emprega o galego. Ben, en canto á saúde, na miña opinión, penso que hai que analizalo dende distintos aspectos. Eu, se me paro a analizar a saúde do galego na literatura infantil e juvenil e nos seus lectores, pois ten moi boa saúde. En cambio, se analizo, por exemplo, o galego na prensa, sobre todo, basta coller calquera xornal de tirada que temos en Galicia, tirada importante en Galicia, pois está prácticamente ausente, non de todo, pero ausente. Se analizo a linguaxe administrativa, por exemplo, na administración autonómica, pois ten boa saúde. Pero se analizo a linguaxe na administración de xustiza, pois a verdade é que hai moito que facer. É dicir, que hai en distintos aspectos, hai aspectos en que ten boa saúde e hai aspectos en que non ten saúde prácticamente, e que aí é onde
tanto as institucións ou a quen lle corresponda, ten que incidir máis, porque onde xa funciona a lingua, onde está ben de saúde, pois simplemente mantela e conservala. Imos entrar xa no debate aberto, pero para retomar, Pontevedra onde se atoparía nese ranking, digamos, de uso do idioma galego? Digo para preguntarlle a continuación ao concelleiro de normalización. Pois non está moi ben situado, Non? Primeiro é Santiago, despois está Ourense e Lugo, despois ven Pontevedra e Vigo e finalmente ven Ferrol. Esas son as cidades que máis de maior a menor uso. O que é indubitable é que dende que chegou o BNG o Goberno Municipal de Pontevedra está a facer un traballo moi importante a prol precisamente de normalización lingüística, pero promete quede moito que facer, non, concelleiro? Efectivamente, queda moitísimo por facer, eso dende logo, e non vamos a paralo, pero ao final eres unha illa no medio do océano e traballando constantemente, pois funcionan, hai cousas que van para adiante, cousas que proxectos moi interesantes, ademais, que estamos levando adiante cos propios centros de ensino, dotándoos pois, de ferramentas, como poden ser pois, obradoiros ou, eu que sei, concursos que facemos, certames, etc., que ao final contribúen, pero sobre todo xa non é que contribúa á hora de gañar novos e novas falantes ao curto prazo, senón tamén nunha maneira de facer a lingua como propia, como que é algo deles, e ademais sementar o camiño para novas e novos falantes, non só agora, senón tamén no propio futuro. Cambiar un pouco esa concepción. Ao final, o galego non pode ser unha lingua que este vinculada única e exclusivamente ao pasado, dende logo que non. O galego é unha lingua moderna e falar linguas, eu penso que todos aquí vamos a estar de acordo en que falar linguas é algo positivo para todo o mundo, e non só unha, senón varias. E dende logo, como galegas e como galegos non queremos ser nin máis nin menos que ninguén, queremos estar en igualdade de condicións. Está claro que a lingua é un vehículo fundamental, pero ten que sair tamén da xente, da sociedade, non? Porque impoñer é complicado. Sí, pero de feito non é un camino doado, non? Non, dende logo, penso que ese debate da imposición se pechara hai moitos anos, cando na época de Fraga se aprobou por consenso de todo o Parlamento galego, con moitísimo traballo detrás por parte das asociacións, por parte dos propios gobernos, dos partidos políticos. Aprobouse unha lei de normalización lingüística que todas e todos estábamos de acordo. E se está a cumplir? Non se está a Pregunto cumplir. a todos, Eu falábamolo o outro día, penso e vexo, dende a miña perspectiva, xa non só co uso do galego, penso que hai leis que de primeira e leis de segunda. Entón, en función de como nos interese, empréganse, pois, unha sacrosanta e hai que empregala e non sei que, e vamos a hacerlo así, bum, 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 e outras que non, das que se pasa olímpicamente. Falábamos do tema dos centros. Obviamente estáse cumplindo a normativa que está establecida pola Xunta, 50%, 50%, pero claro, tamén penso que non partimos dunha situación de igualdade. Non vivimos nunha comunidade bilingüe, vivimos nunha comunidade diglóxica, onde o galego parte dunha situación de moita inferioridade a respecto do español. Esa referencia que facía... O respecto deso, hai unha cousa moi importante. Non se pode poñer a lingua galega, e desde hai tempo, tanto en outros centros como estuve traballando, como en Campolongo, o galego non se pode impoñer como unha asignatura obrigatoria. O que hai que facer é o galego atractivo para os rapaces, que vean que é algo que está aí, que sirve para comunicarnos e que a través dela podemos pasarlo ben, non? Aí é moi importante a labor que estades facendo desde o Concello con todos os ruteiros, obradoiros, toda esa oferta de actividades. Por qué? Porque se está usando o galego aí. E os nenos están relacionando o galego con que o paso ben. Vale, é un pouquiño unha das preguntas que facíamos antes, o tema do Xabarín, é que, a ver, se ti colocas o galego como algo obrigatorio, porque hai unha lei de normalización que hai que cumplir, hai unha asignatura de galego, tes que saber os verbos en galego, tes que saber o que é suxeto predicado, os nenos o miran como unha asignatura, como algo obligatorio, non como algo que nace da nosa cultura e que temos que querer e querer falarlo. Entonces, vamos a ver, ti tens que ter en conta outra cousa, nos centros, aparte das asignaturas obligatorias,
cada vez que facemos unha actividade, facémola en galego. Eso son esas horas que non contan porque non é asignatura oficial de 50-50, realmente non te podo dicir todos os centros, pero, por exemplo, no centro de Aurora, no noso se que é así, non? E algún máis de Pontevedra, que facemos unhas obras de teatro, pois van a ser en galego, que estamos potenciando a lectura, casi sempre estamos potenciando a lectura na lingua máis frágil ou na lingua menos utilizada por nenos, que é o galego. Pero por qué? Porque son actividades cun enfoque lúdico moi potente e que os nenos están acostumbrándose a falar en galego. Te podo contar unha anécdota. Chegou unha nena de Badajoz este curso. Evidentemente, os pais pediron a exención en galego. Eu dicíalle, home, depende, se vais a quedar a vivir en Galicia é mellor que non. Se vais a marchar, porque polo vosso traballo podes cambiar de destino, bueno, pois podo entender que pidas a exención. Al final a pediron. Bueno, pois, nos fixemos unha presentación de xogos populares galegos. A nena participou como todo 3 meses despois de chegar a Pontevedra. E te podo dicir que a grabación de vídeo desa nena que falou, que a presentou nun galego, falou mellor en galego que nenos de Pontevedra. Non é un idioma difícil e como ela estaba mirando, non como unha asignatura, sino como un xogo que estaba aprendendo en un xogo, en 3 meses xa estaba facendo unha presentación en un galego perfecto, ademais, con acento de Badajoz, Claro, pero era galego. Por exemplo, eu penso que non vemos a necesidade de... Por que temos que ver a necesidade de facer atractivo o galego? E non facer atractivo o castelán, efectivamente, porque non o usan. Entón, teremos que... Está claro que partimos dunha situación de inferioridade que hai que compensar de algún xeito. Ti acendes a televisión para ver debuxos animados e atopámonos que unha cifra ridícula de debuxos animados en galego, que son os que están na televisión de Galicia, na G2, e son debuxos que, bueno, eu teño 27 anos, moitos deles vía o seu, que decir, non estamos invertindo cartos en mudar eses debuxos, en facer uns debuxos novos, son debuxos do século XX para un público do século XXI. Ao final, moito traballo queda por detrás por facer, por parte de todas as administracións. Dende logo o Concello non ia ser menos, queda moito traballo por facer, pero eu penso que dende a Xunta, dende a Corporación de Radio e Televisión de Galicia deben tamén poñerse as pilas, traballar polos debuxos animados, porque ademais a traducción e esa interpretación dos debuxos, non? Porque traducción e interpretación dos debuxos animados, ao final tamén xera traballo, xera unha industria detrás, tamén no cine, tamén pois na literatura, etcétera, etcétera, non? Bueno, eu estou de acordo co que di Pachu, ou te chamar Pachu. Director Pachu le das un poquinho máis de empaque. A ver, eu penso que nos colexios traballase moito, sobre todo dende a biblioteca e sobre todo combinados cos equipos de normalización lingüística, porque todas as actividades fanse en galego, todo o que se fai, a voluntariado de lectura, as saídas a ler, bueno, pues, por exemplo, os meus alumnos foron ler ao colexio de Pachu, non? É unha actividade, e iso a eles prodúcelles esas ganas de traballar e de escribir en galego para concursos de redacción, concursos de fotografía, con lemas... A ver, nós traballamos así nos centros escolares. É certo que cando os pais, sobre todo nas cidades, cando os pais, cando veñen a matricular os nenos de 3 anos, lle que dar a elixir cal é a lingua na que queren que traballen os seus fillos, pois é certo que a maioría, sobre todo no centro da cidade, é o castelán. A maioría é o castelán. Ti como fas iso, sobre todo, en infantil? Pois empezas a reforzar en infantil o galego. Como? Cos contacontos, cos xogos dirixidos tamén en galego, empezas aí. Eu penso que cando un neno, polo menos eu podo falar polo meu centro, un neno cando está en 5 anos non escribe o galego, pero sí oralmente comprende o galego. Incluso é como se trátase casi igual que o inglés desde infantil. O sea, trátase casi igual. Non. Trátase casi igual. Non tomes por ese lado. Non. Porque para ti a lingua estranxeira é o castelán, casi. Si, a ver, ti eres da opinión que che gustaría que todo o ensino fora en galego, menos aquel que fora en inglés. Bueno,
E poderes tratar, sí, Alberto, sí. Sí, pero non podes decir, a ver, eu que digo que se fai as cousas en inglés non significa inglés en infantil ten unha hora. O galego en infantil non ten unha hora, ten a mitade do tempo. Menos, é unha lingua cooficial, ten a mitade do tempo, entonces non me digas que o tratamos como unha lingua estranxeira porque non o facemos. Francisco. A ver, eu penso que hai demasiada obsesión na parte cuantitativa, ¿no? Tanto nos centros docentes como na propia administración. Eu penso que o erro que se está cometendo é que ninguén bota man dese erro, é que ven moi ben a pelo porque mañá é o día de Ana María. Do Día das Letras, sí. É Ana María. Ben, pois falta anagnórise, que é o libro que escribiu María Victoria Moreno. Falta anagnórise. Que quere dicir? Falta recoñecemento da identidade dun terceiro para transmitirlo aos rapaces. Falta agarimo, falta esa transmisión de agarimo pola lingua, polo noso, non? E iso é o que está fallando. De que vale? Está cuantificando cantidades de que si un 50, que si un 30, que si un... Se total, na cantidade non está que os resultados sexan mellor, senón está precisamente na calidade de como transmites ese sentimento aos rapaces, aos nosos fillos, que os pais temos aí unha labor importantísima, que é o primeiro paso, pois simplemente con transmitir ese agarimo, ese cariño, ese sentimento polo noso, pola lingua, eu creo que xa estaba máis do 50% feito, aínda que fosen menos materias en galego. E iso falta no profesorado, eu non o vexo por ningún lado. É moi frío todo, é un ensino moi frío da lingua, moi frío. Non se transmite, salvo raras excepcións, 4 profesionais que hai, que ao fin e ao cabo, os seus alumnos, eu coñezo algún profesor que hoxe xa está xubilado, e que os seus alumnos foron profes de galego ou da materia que lles motivou cando estaban estudando. Iso é o que falla hoxe en día. Eso ten moito que ver probablemente con unha faciana vocacional do profesorado, co cansancio, co tedio, A ver, eu descoñezo en estes momentos o que está ocurrindo en secundaria, pero en primaria eu discrepo, porque o titor que é o que está máis tempo co neno é o que dá lingua castelán, lingua galega, da matemáticas, das sociais, e da todos eses tipos de asignaturas, excepto os dos especialistas. O titor que é apático, que non vale para dar clases, que pode estar queimado, que iso está queimado para as matemáticas, está queimado para as naturales, está queimado para todo. Temos que decir tamén que é moi complicado sobrevivir para un profesor queimado nun centro urbano con 25, 26 alumnos ou 27 alumnos, é dicir, non sobrevive porque o estrés que ten que soportar é tremendo. Tens que estar con 25 nenos 4 horas ao día e algún día 5 horas seguidas, excepto o recreo. Entonces, polo menos no meu centro non vexo a figura de profesor queimado, gracias a Dios. Como director teño que defender o meu claustro, conozco tamén outros claustros de Pontevedra e non o vexo. Pode haber algún caso aislado. Descoñezo a secundaria porque hai tempo que os meus fillos rebataron tamén a secundaria e non sei como está o tema aí. Pero o que nos intentamos transmitir desde o equipo de normalización do cole, que ten un traballo moi potente, desde o equipo de biblioteca do cole, que ten un traballo potentísimo e que traballan de xeito coordinado, desde os equipos de niveles e de ciclos, porque todo está encadenado, o que nos intentamos transmitir é un agarimo, o que querer a lingua galega, vale? Entonces, dai ven esa trampa que dicía eu antes, vale, hai un 50% que te establece a legislación, pero es que logo temos toda esa serie de actividades, cando na hora de lectura vamos a ensayar as obras de teatro, o 95%, 98% das obras de teatro son en galego, cando vamos a outro cole a facer lecturas, creo que unha lectura era en castelán, o resto eran todas en galego,
viñeron do cole de Álvarez Limes a ler os contos ao noso cole. Elixiron eles os libros, o sea, non eliximos nos os títulos, elixiron eles os libros. Entón, aí hai cousas... O que non é discutible de ninguna maneira é o feito de que cada vez chega menos nenos que no ambiente familiar falen o galego. Eso é indiscutible, eso é unha realidade. Si lles parece, deixámolo aí, porque vaparon vostedes 25 minutos así, rapidiño, Algún decía, non é moito tempo de que imos falar, sí, o de sempre. De seguido da publicidade, voltamos aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Segundo bloque deste Contrastes de hoxe en Canal Rías Baixas falando da saúde do galego, co gallo do Día das Letras que mañán ten precisamente a cidade de Pontevedra como capitalidade dos actos principais, os actos institucionais, tendo en conta que a autora elexida este ano é precisamente María Victoria Moreno. Pontevedresa de adopción, precisamente extremeña, como esa nena que falaba un dos nosos invitados, José Manuel Pachú Sánchez, director do Colexio de Campolongo, xunto a Aurora Cañizares, directora tamén de Colexio, concelleira do Partido Popular, Alberto Ubiña, concelleiro de Normalización Lingüística do Goberno Municipal de Pontevedra, e Francisco Freire, vogal da FAMPA, da Federación de Asociacións de Nais e Pais de Alumnos de Pontevedra, e ademais filólogo de formación. Estes son os nosos invitados de hoxe. Estamos a falar do estado de saúde galego, do emprego ou non pola xente moza, especialmente pola mocedade, a xente nova. Queríamos, neste punto, antes de comentar datos que aportou a Real Academia Galega, precisamente, trasladar hasta a rúa unha pregunta. Vostede emprega o galego? Fala en galego? Escoitamos, vemos. Pues en el trabajo sí, la verdad es que bastante. Siendo militar, allí en el cuartel hablamos todos gallego, o la gran mayoría. Los que son de fuera no, pero los que somos de por aquí hablamos bastante gallego. De escuela, sabes? Falo un galego así un poquinho, a ver se me entiendes, pero sí, solo falar galego. Me gusta además falar galego. Sí, yo hablo con la familia gallego, o sea, sobre todo en casa. Básicamente. Con mis amigos, sobre todo. Con él no, porque no hablo, pero con mis amigos y con mi abuela, sobre todo. Yo llego aquí y se me contagia, me pego a todos. Pero, por ejemplo, mis hijos no. Cuando estoy con ellos, pues no. Porque ellos sí lo entienden, pero no están acostumbrados a hablarlo. La verdad es que en clase no se habla mucho gallego. Habrá como 2 alumnas, más o menos, que hablan gallego, pero la mayoría, pues, hablamos en castellano. Y en cuanto a los profesores, sí, decir que la mayoría hablan en gallego. Yo hablo las dos cosas. A veces falo en galego, otras veces en castellán, así que... Yo no hablo gallego, pero mi novia sí que habla gallego siempre. Y a ver, alguna vez intento contestarle en gallego, pero es que no me sale. Sí, en el trabajo a veces, soy profesora de lengua extranjera, con lo cual poco gallego hablo en casa y en el entorno familiar. Somentes un ou dous das persoas enquisadas respostaban en galego. A pregunta fala vostede galego, é moi significativo, inda que algún recoñecía que tamén falaba galego. Chama moito a atención. Bueno, enseguida vostedes xuzgan tamén a partir deste outro dato, aportado pola Real Academia Galega, que sinalaba que só un 25% da poboación infantil, da mocedade, especialmente entre 5 e 14 anos, estaríamos a falar precisamente de algo que comentaban ambos os dous directores de colexios, emprega o idioma galego como lingua habitual. E isto, ademais, está moi ben sellado, como sinalou algún de vostedes, co feito de que no medio familiar emprégase cada vez menos. E que probablemente esa outra escola, que é a escola da casa, a escola da familia, non fai a súa laboura, digamos, de aportar ese grao de area que sería fundamental para o emprego do galego. Polo tanto, frente á opinión que ten vostedes de que emprégase, cúmplese ca legislación, cas porcentaxes, estaría máis perto este dato, por exemplo, do que sinalaba Francisco Freire con respecto a perda, digamos, de calado, de pegada do galego entre a mocedade, entre a xente máis nova, non? Eu quería facer unha pregunta á produtora. Cando preguntaron se falaban en galego, a pregunta foi en castelán ou foi en galego? Foi en castelán ou foi en galego?
galego. Vale, é que iso é moi significativo, porque hai moita xente... Hai que xa fixeron a Nacho Limetre máis Valeria Giraldez, que ademais é a miña filla. A orde miña era que fora en galego, pero quería ratificalo. Se foi en galego foi peor, porque contestaba en castelán, que hai moita xente que ten a costume de contestar no idioma que lle preguntan. Contestas no idioma que te preguntan, no, pero neste caso a indicación era que fora en galego precisamente para non sesgala, todo o contrario. Pois peor. A maioría da xente que sale nese vídeo é xente que ten máis de 50 anos. Sí, pero había xente xoven, Non había rapaces mozos aí, o que dixo que eu non falo galego, pero a miña noiva sin, por exemplo. Sí, pero mellor a pregunta é eu non falo galego, pero ti comprendes o galego? Ah, eso sí, claro. Ai, bueno. Claro. Decir ou non decir. No, pero a cuestión é falalo ou comprendelo? A cuestión é as dúas cousas. Vale. A cuestión é as dúas cousas, pero da pregunta que ti sacabas antes dos 5 ou 14... No, o dato que dá a Real Academia Galega. O Real Academia dos 5 ou 14 anos, eu penso que nós, como directores do colexio, ou como mestres, a ver, eu non son mestre de galego, pero son mestra de música, a miña música douna en galego, porque dentro do decreto douna así, vale? Entón, os nenos comprenden, vale? Pode ser que non teñan esa fluidez ao falalo, porque non o fan na casa. A ver, non soamente, digamos, a familia ou o colexio ou as institucións non son as culpables, son as que se teñen que unir, para que eso siga adelante. Entón, nós no colexio traballamos arreo para que eso funcione. Se facemos as actividades en galego, se podo dicir casi que o 80% casi dos libros da biblioteca pode que sexan todos en galego. Se as actividades van todas en galego, se ti fomentas a participación neses xogos, neses concursos, e todo en galego, nos estamos traballando arreo para que eso funcione. O problema moitas veces é que na casa, por exemplo, non se fala, pero se ti non és galego falante, é moi difícil que fales cos teus fillos na túa casa así. Pero a ver, menos mal que nos traballamos, menos mal que hai equipos de normalización lingüística nos concellos, menos mal que desde a Xunta está facendo cousas tamén, se non desaparecería o galego. É que eu teño claro, teño que estar de acordo, dicía desde o principio, que os nenos cada vez chegan falando menos galego ao cole. Tío, estás confirmando, nas familias cada vez falase menos o galego. A lingua temos que defenderla... Pachu, estou confirmando nun colexio de cidade. Eu he estado nun colexio rural onde sucedía todo o contrario, é dicir, o 90% do alumnado era galego falante e había un 10% que era castelán falante. Onde estaba eu destinado, mellor aínda, porque eu creo que éramos 115 alumnos cando eu marchei dali e había 3 que falaban castelán. O sea, 112 nenos falaban galego e as familias falaban galego. Anteriormente, as realidades son claramente diferentes no medio urbano. O colexio Escolas de Meaño hai unos 10-12 anos, cando marchei dali, pero a realidade do... de Pazos de Borbolla. O que é unha mágoa que teñamos que dicir é que no medio urbano non se fala galego. Temos que conseguirlo. Vamos a ver, un país non pode perder a súa identidade, e unha das principales identidades é a lingua, entonces hai que defender o galego. Como podemos defenderlo? Pois eu creo que, como falaba antes, es decir, facéndolo querer, facéndolo ver, non como unha obligación, sino como algo que é noso, que é bonito, porque é un idioma bonito. É un idioma moi bonito, non? Así como hai idiomas que son máis brutos, escoitándolos, o galego é un idioma cantarín, un idioma suave, un idioma bonito. Permítame que pregunte a este sector de aquí precisamente o fío do que comentaba do dato da RAG e ademais en contraposición a mí a sensación que me dá de certa complacencia do goberno galego, particularmente o presidente Feijóo, hai unos días, ven de manifestar que se coñece máis o galego entre os cidadáns que o euskera, ou catalán entre as súas respectivas poboacións nas súas comunidades autónomas históricas, evidentemente. E tamén decía a Secretaría Xeral de Política Lingüística que o galego ten boa saúde, xa que a porcentaxe de coñecemento e competencia desta lingua pola poboación é dos máis elevados, aínda que recoñecía algúns achaques. Que pensan vostedes? Queremos, non?
Non sei, eu pregunto. Saúde ten boa, gripe non ten. Non, eu o que quería era o fío do que decía Pachu. Pachu, vale. Que claro, que é moi significativo, que eu tamén o digo, ao final temos que defender a nosa lingua, pero claro, se te paras a pensar e dis, wow, como é que temos que defender a nosa lingua? A lingua é nosa, o que temos é que empregala, non é un tesouro para ter guardado ali nunha caixiña, pois ter o galego, as xoias herdadas de miña nai e, eu que sei, calquera outra cousa. Non, o galego é para sacalo á rúa, para falalo nos comercios, cos nenos, efectivamente, para facelo pois pola rúa con total normalidade. Tamén é moi significativo, pois, eu desde aquí, dende logo, quero animar as persoas que contestaron a enquisa a que tamén contesten a enquisa en galego, que jova, que ao final o que temos é que se temos esa lingua hai que defendela e hai que dignificala e facela, pois, dende logo útil, porque por aí ven, penso eu, todo isto, polo concepto de utilidade e por onde ten que pasar o futuro da nosa lingua, facela útil, pois poder sair á rúa e poder falalo e que te entendan, dende logo é moi valorable que te entenden, pero tamén hai que saber contestar. Lía outro día, hai unha lingua, non recordo o nome agora, na India, que é falada por 80 millóns de habitantes. Pois, bueno, aquí ao final non en toda a India se fala esa lingua, aquí dende logo somos moito menos e non ten sentido falar esa lingua, chamemos X, que non recordo agora exactamente o nome, cando podemos falar e comprendernos entre nós en galego e en castelán tamén, pero dende logo o galego é nosa, é propia deste país. Superouse, por certo, esa sensación de vergoña que hai anos tiñas ao respecto precisamente do emprego do galego, especialmente entre os nenos, entre a mocedade? Quizáis nos rapaces sí, na xente adulta a prova está o que acabamos de escoitar moito, seguramente saben expresarse en galego, pero non o fan por vergonza, porque está ante un medio de comunicación, e teñen medo ou teñen vergonza a meter a pata. Ben, quería contestar varias cousas. Sí, claro, a ver se son debate aberto. A ver se son capaz. A ver, algo está fallando no sistema educativo, tamén as familias, evidentemente, eu asumo a parte da culpabilidade, porque é certo que están chegando aos centros educativos os rapaces coa lingua materna non é o galego, é o castelán. Pero algo está fallando no sistema educativo porque se están chegando poucos coa lingua materna ou falando pouco galego, o sistema educativo debería de coller o rapaz que está toda a mañá no centro e rematar o seu sistema educativo, pois xa non digo o 100% da matrícula do alumnado, pero sí unha porcentaxe alta. E o que está pasando é o contrario. Poño o caso do meu fillo. Na aula, cando entrou en infantil, había 2 nenos que falaban galego, o resto falaban castelán. Ben, remataron sexto de primaria falando galego 0 nenos da súa aula, 0 nenos. É dicir, que eses 2 que había perdéronse. E non se acadou ningún neno que chegase a expresar en galego. Que pasa? Pasaron ao instituto. Podemos dicir, bueno, ainda temos a etapa do instituto, secundaria, bacharelato. Ainda hai posibilidades de que aí adquiran a lingua. Non. Ainda é peor, é dicir, ainda é peor, que evidentemente se antes non foron capaces, non colleron ese hábito, esa destreza de expresarse verbalmente, pois non o van facer en secundaria, cando están na idade da adolescencia, onde xa entran outros factores, non? Bacharelato, pois, igual. Entón, hai algo que está fallando nesa adquisición dese hábito. O que sí están adquirindo, e iso é fantástico, é o que está facendo o sistema educativo ben, é que adquiren unhas competencias escritas, de expresión escrita e comprensión escrita moi boas, pero en cambio a expresión oral tamén, bueno, comprenden, de aí o que di a Consellería, pero está fallando a expresión oral. A expresión oral non hai maneira. Evidentemente, cando pasan ao instituto, esa expresión oral, se antes non o fixeron, non o van facer. E as estatísticas, pois, corroboran un pouco isto, non?
a medida que van avanzando no sistema educativo, van deixando de empregar o galego. Xa dentro de primaria diminúe, nas enquisas que hai, diminúe, e a medida que avanzan, diminúe ata bueno, prácticamente desaparece. Hoxe comendo, por curiosidade, preguntei ao meu fillo, bueno, cantos falan galego na túa aula, na túa clase? E díxome, na materia de galego, todos. Entón dixe, pero no recreo, por exemplo, ou... Como lingua coloquial, claro, de interrelación. Exactamente. Cero. A resposta foi cero. Ninguén fala. Ben, iso por un lado. En canto ás enquisas, pois, en canto ao que confirma, bueno, o que comunicou... o que comunicou a Xunta de Galicia, pois, sí, é certo. É dicir, hai unha competencia impresionante que non a houbo en anos atrás. É dicir, os rapaces acaban cunha formación en galego, en expresión escrita, moi boa. E se me apurades, incluso a Secretaría Xeral de Política Lingüística organizan as probas CELGA. Eu examino nesas probas, e no CELGA 4 xa é o nivel, que é o nivel máis alto, está o CELGA 5, pero bueno, eso xa é para profesionais, pero no CELGA 4, que sería o nivel, bueno, para desenvolver unha profesión xa de certo nivel, dunha escala alta, pois a verdade é que a xente maior que ven, é dicir, os adultos, non digo xente anciá, senón a xente adulta, trae tamén bon nivel de lingua escrita e tamén bon nivel de lingua oral. Que é o que falla? Que isto é algo que traemos moito atrás e segue fallando, é a expresividade, non se sabe expresar, non se sabe facer unha argumentación, pero o que é... Naturalidade, Cecais? Non, naturalidade... Eu atopo un bon nivel nos adultos. Estou falando agora solamente en adultos, porque o CELGA 4 é para adultos. Sí. E a xente exprésase con naturalidade, notase que non é que sexa monolingüe, pero sí sabe manexar o castelán, sabe manexar o galego. E cando fale galego, sabe defenderse. Ainda que se poida expresar con algunha carencia, porque lle falta un pouco de fluidez, de rodaxe. E na escrita pasa exactamente igual. Faltas de gramática, pois mellorouse moitísimo na xente adulta. É dicir, que hai unha boa formación que ven de atrás. E na xente nova, xa digo, nos rapaces, eu estou impresionado. Na FAMPAC organizamos un certame de relato curto, e a verdade é que os rapaces escriben impresionante como escriben, como redactan. É dicir, que nese sentido houve unha evolución moi positiva do galego. Pero iso non é todo, é dicir, a lingua é... Digamos que o problema, siguen vostedes, o problema estaría na base, no feito, digamos, do núcleo familiar, do baixo nivel de emprego do galego como lengua coloquial entre os membros da familia, e logo ca túa pandilla de amigos, ca túa xente, cos outros mozos e mozas cos que saes, participas, etc. Aí está desaparecido. Aí está. É a utilidade do que falábamos antes, non? Quer dicir, ti ao final... Non, é para todos, Bueno, perdón. Sí. Ao final é algo tamén que se non tes necesidade non usas. É dicir, para que vou eu, sendo un neno que chego á escola, que os meus pais me ensinaron en galego, chego á escola e cando o 90% da miña aula fala castelán, a presión social sobre ese neno ou nena fai no variar. Eu vivín esa mesma situación e moitísimos dos meus amigos tamén a viviron. Chegas á escola, un ambiente totalmente españolizado, a pesar de que o profesorado fai un traballo que, dende logo, non lle rendo a ganancia, porque en moitos casos é un traballo moi importante o que hai detrás, con todo o que teñen por parte de legislación, quero decir. Bueno, xa me perdí. Quería decir que ao final ti precisas algo para unha motivación, unha utilidade para sacarse adiante. E por aportar algo máis ao que decía Fran antes, eu outro día estaba no local do BNG
e chamou unha persoa que foi un caso que a mí me deixou totalmente en shock. Unha nai daqui de Pontevedra, dun centro, que chamaba para preguntar porque a súa filla tiña que facer un traballo de lingua galega e precisaba falar con alguén que falase galego. O que quere dicir que no seu círculo máis cercano próximo de familia non había ninguén que falase en galego. E chamou o local Eso pode ser por moitas cousas. do BNG. Bueno, pero quero dicir, é significativo. Estabas falando de ti, bueno, que ti deixache de falar galego mellor cando foches ao instituto e logo volveche a retomalo. Mais atrás. Ou máis atrás. A ver, eu son o caso contrario. O caso contrario é que a min, o meu mestre, dicíame, Cañizares, tes que falar na túa casa. E digo, a vou sitio vou. A ver, os meus pais non son daqui. Entón, eu aprendín o meu galego e o galego de sétimo de XB, que foi cando empezou, o sea, eu estaba en sétimo de XB cando empezou, seguiu no bachillerato, seguiu en COU, na universidade, e eu, o meu galego, o desenvolvemento do meu galego foi posterior casi a chegar á universidade, porque foi cando empecé a falar con xente que falaba galego. Falaba o seu galego, vale? Non o galego normativizado do libro que tiñamos todos. Non, evidentemente. Vale, o galego, vale. Foi cando seguín. A ver, eu nunca tive un problema por falar galego coa xente que me fala galego, pero que non me poden facer é que se a miña lingua nai é o castelán, eu por ciencia infusa podo decidir, bueno, pois vou cambiar, vou deixar de falar castelán e vou empezar a falar galego. Podo facelo, pero se na miña casa non o fan, eu podo dirixirme aos meus fillos en galego. Podo preguntarlles que falan na súa casa respectivamente? Vostede? Eu en galego. Cos pais, cos... Toda a miña familia. Perfecto. Fran? Galego tamén. Pachú? Aurora? Eu castelán. Claro. É que é precisamente esta situación. E ambos os dous exprésanse perfectamente en galego, pero claro, o medio é o que influe. Non sempre me dirixo ao meu fillo en castelán, a veces dirixome en galego. Pero a lo mejor para, o ven para, por cariño ou ver para bronca. Realmente por cariño, moitas veces por cariño, teño que recoñecer que por cariño, fíjate. Eu quería comentar varias cosas. En primer lugar, o que dicías ti do tema deses dous galegos falantes que chegan a un sitio que todo é castelán, non? Eso chamase adaptación ao grupo, adaptación á manada. Eu vivín no caso... Sí, é duro, pero realmente é así. Sí, pero realmente é así, é adaptación ao grupo. Perfectamente, sí. Cando estaba no Colexio das Covas en Meaño, eses poucos, 3, o ano que eu marchei, empezaban a falar en galego. E vivín a experiencia de nenos que viñan de Castela ou de Cataluña, que viñan a vivir a Meaño, e acababan falando en galego, pero o 100% do tempo. O sea, eran castelano falantes, e na inmersión no seu grupo de clase, e nos recreos e todo, acababan falando en galego. Por qué? Porque todo o mundo falaba en galego. E sí que é unha realidade que vivimos, que vivo en Campolongo, non? É dicir, o neno que chega falando castelán, que cando tiñamos infantil, que era o primeiro, que chegaba algún neno falando en galego, e acababan falando castelán. Por qué? Porque é o grupo que está influyendo e entonces ao final acaba sintíndose máis cómodo. Pero pasa igual cos chineses. É dicir, nos este curso chegaron dous, un neno e unha nena. Nin papa nin de galego, nin de castelán, nin de inglés, nin nada. Solo falaban chino mandarín. Bueno, pois, chegando o Nadal, xa falaban castelán. Bueno, curioso, un falaba mellor o galego, ela falaba mellor o galego e el mellor o castelán. Pero por qué? Porque é unha inmersión, é unha necesidade de relacionarte, entonces aprendes. E, bueno, pues, que pasa? Pues que esa realidade de que hai máis xente falando castelán incide en que os nenos acaben falando tamén castelán. Nos o que temos que facer é intentar que o galego se estenda máis alá da hora do galego, da hora das ciencias naturales, da hora das sociais, é dicir, intentar que se estenda máis aló. Como hai que conseguirlo? Pouco a pouco. É que non hai unha varita máxica para dicir a partir do 31 de decembro todos vamos a falar en galego, non. Repito, a mellor é a terceira ou cuarta vez que o digo, hai que facer que queiran a lingua e que cheguen a ver unha utilidade. Como conseguimos esa utilidade? Pois que cada vez haya máis medios que se expresen en galego. A ver, os periódicos debían de empezar, os xornais
debían de empezar a ter máis apartados, se non é o 100% en galego. Chámame a atención que solo o Día das Letras, pero solo o Día das Letras galegas, xa non. de Galicia en galego. Houbera xornal de Galicia, lembras? Hubo hai tempo, non? Sí, sí. A ver, agora hai máis canais de televisión que empeza a ter programas en galego, pero que antes só había a galega en galego. E un pequena franxa horaria da primeira, o telexornal, que falaban, non? Sí. Realmente o galego ten que empezar a entrar, a introducirse, a verlo útil. E entonces, ao final, a xente empezará a falar. Hai unha cousa moi importante, a raíz da nosa xeneración. Eu só escoitaba falar en galego de cando en vez cando iba a aldea. Claro. E cando a miña avoa rezaba o Padre Nuestro en galego, eu dicía a mí, mamá, mira que cousa máis rara está dicindo a avoa. É unha realidade, non pode sonar anécdota, pero é unha realidade. Permítame, director Pachú, teño que ir a publicidade de novo. A última pausa publicitaria e de seguido entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe. Pregúntolles precisamente que tipo de ferramentas pódense empregar para imprimir esa necesidade de falar máis en galego entre nós. De seguido. Seguimos Contrastes, terceiro e último bloque deste programa de hoxe que dedicamos a falar sobre o estado de saúde do noso idioma, do galego, da nosa lingua, a piques precisamente das celebracións principais do Día das Letras Galegas en torno á figura de María Victoria Moreno. Así, a bote pronto, unha impresión rápida. Que importancia danlle vostedes a estes actos? Evidentemente, este ano para nós en Pontevedra ten moitísima importancia pola figura de María Victoria Moreno, que supoño moitos de vostedes coñeceron ademais en persona, compartiron ratos, momentos e vivencias. Pero, ademais diso, que importancia otorgan vostedes a celebración do Día das Letras Galegas? Deberían ser os 364 restantes días tamén? Porque moitas veces escoitei precisamente esa afirmación. Preguntas rápidas, respostas rápidas, que teño que dar paso a unha enquisa. Vou dicir, de Pontevedra, dende logo, aparte sendo María Victoria Moreno, que é un caso moi significativo, unha persoa extremeña que se veu a vivir aquí e que ademais comezou a amar a nosa lingua e a falala, é absolutamente importantísimo para nós, para o propio Concello. E, dende logo, todos os anos, todos os días deberán ser Días das Letras Galegas, non en festa, pero si dende logo en uso. Que importancia ten a celebración do Día das Letras Galegas? A ver, eu entendo as letras como literatura, non entendo como a lingua, porque a lingua é o que di Alberto, non ten que ser un pouco un traballo de todos os días. Da literatura, pois está ben, é unha cercanía non solamente nas escolas, que ao mellor non está dentro da programación, pero bueno, é un pouco un acercamento á cidadanía de certos escritores que ao mellor non son tan coñecidos. María Victoria Moreno ten unha connotación moi especial e moi boa, a min encántame que fose escollida, porque era de Cáceres. Claro. Integrouse sensacionalmente na nosa cultura. E no meu traballo precisamente atopo moitísimos casos así, que é unha satisfacción. Teño alumnos que se xuntan, coñecen a unha parella galega, sendo unha galega e outro de Extremadura, de Andalucía, de Cataluña, de Madrid, de Cantabria, de todos os sitios, porque hainos de todos os sitios. É curioso que a parella decide instalarse en Galicia, e non deciden instalarse fora, sino veñen a Galicia. Por que? Porque Galicia gusta aos de fora, aos andaluces, aos cataláns, aos valencianos, aos madrileños. Galicia encanta pola súa paisaxe, pola súa cultura, pola súa lingua. É curioso como toman a lingua. Eu agora mesmo teño 25 alumnos, todos de fora, son todos de fora, dá gusto tratar con eles. Gústame máis, incluso, ter alumnos de fora que ter alumnos de aquí. Volvese como... Valoran moitísimo a lingua, queren aprender, teñen moitísimo interese por aprender e aprendelo ben,
supoño que está un pouco relacionado coa integración. Evidentemente. Queren vir para aquí, queren integrarse na comunidade, e ademais que se nota que lles gusta, non? Falan maravillas, e tamén teño topado casos, pero moitísimos casos, de galegos que por motivos laborais tiveron que ir a fora a traballar, xa non digo na península, senón fora da península, e resulta que de ser, poucos, o galego como algo pouco motivado, non, a lingua, están poucos motivados, o feito de estar fora, teñen amor á terra. Ese amor á terra, e xa parece que teñen ganas de volver, de falar, incluso esas situacións de que están falando cos compañeiros no piso de aluguer en galego, cando nunca na súa vida empregaron o galego. Dúas opinións rápidas sobre a importancia do Día das Letras. O Día das Letras Galegas é moi importante, sobre todo, a ver, nos centros é unha fecha, é unha data de conmemoración, pero ese traballo pola lingua trabállase durante todo o curso escolar. E trabállase durante todo o curso escolar porque todas as conmemoracións que se fan no centro escolar fanse en galego. Entón, non solamente é importante o Día das Letras Galegas para as letras e a literatura infantil, eu falo de infantil porque estou máis cerca de primaria, pero penso que non se debe ni deixar de traballar durante todo o ano e, bueno, celebrar un día, por que non? Vostede coñeceu, además, tratou a María Victoria. Sí, conocí personalmente a María Victoria. Volveus unha activista extraordinaria do galego, aínda máis que moitos daqui, precisamente, o que decía Francisco. Sí. Os meus fillos, os meus sobrinhos, a miña cuñada, eran eses nenos que iban ao escalón de Ulises, que aparece en un libro editado polo Concello, e falaron deles onte unha obra de teatro, e vivín con ela, o sea, realmente estaba no parque de Campologo con eses nenos cando ela viña a pasear con Alma, con Nica, e cando levaba os nenos ao quiosco, que onte na obra de teatro decían non convidaría a todos os nenos, convidaba a todos os nenos, dou fedelo, deixaba ali a mitad do salario, xa estaba en convivencia con Ernesto, que era o quiosqueiro, e sí que convidaba a todos os nenos, e máis os nenos habían chegar a ela co seu grupo de nenos e todos se poñían ali a ringleira para esperar para a súa quenda, non? Estamos a falar da saúde do galego. Na rúa, que pensa a xente? Cal é a saúde do galego actualmente? Hombre, yo creo que muy saludable no, ¿no? Sí. Muy poca gente habla gallego, yo creo que cada vez menos. No hay mucho fomento, la verdad. Yo no veo que haya ningún conflicto, cada cual habla lo que quiere. Castellano, gallego... Non, eu penso que non é saudável. Eu creo que houve moito retroceso no uso do galego e creo que hai unha razón, porque o Partido Popular non fai nada para que se manteña o galego, o uso do galego, non? Se podría mejorar, pero lo digo yo precisamente que no lo hablo, pero bueno, me gustaría hablarlo mejor de lo que hablo. No lo hablo porque no sé hablarlo bien, ¿me entiendes? Yo creo que está en las ciudades, sobre todo, creo que está yendo hacia atrás. Yo, con la gente que suelo juntarme, hablan todos castellano, no hablan gallego. En zonas rurales quizás se hable más el gallego que en las ciudades. Yo creo que no, depende en dónde. En los pueblos quizás más, pero aquí yo creo que no. De novo, moita resposta en castelán, precisamente a pregunta sobre a saúde do galego. Que fixo máis dano? A perda do Xabarín, por exemplo, o Xabarín Club, que era unha ferramenta extraordinaria para a popularización, probablemente non sexa o termo máis exacto, a divulgación do galego entre os nenos, por exemplo, fixo moito dano a desaparición dese programa? É que non desapareceu, está na G2, sí, pero que non atopaches. Pero a que a G2, claro. Perdón, compañeiros da G2, que eu traballei allí, pero ten unos niveis de audiencia pírricos. Tería que estar na calde principal, que sería importante, claro. En todos os xeitos, a xente os nenos que estiveron vendo Xabarín Club, que agora poden ter, pois, 20 e pico anos. Temos unha xeneración aí, xeneración Xabarín. 20 e pico anos, 30 anos, non toda esa xente galego falante. Non, pero coñece ben a lingua. Coñecen a lingua. Claro. E un programa desa índole fai moito, penso eu, son vostedes os que opinan, non eu, pero penso que fai moito pola divulgación, pola popularización, polo coñecemento da nosa lingua. O Xabarín acabou, agora temos os golechas. Sí,
Pero, de todas maneiras, eu creo que o Sabarín foi moi importante. Os meus fillos medraron co Sabarín e corrían para casa para ver o Sabarín. Son Goku, bueno, o Doraemon... Todos esos, vamos a ver, os idiomas apréndese moi ben dunha maneira lúdica, lo vou dicindo todo o rato, e o feito de estar mirando uns dibujos animados divertidos que están en galego, aínda que os nenos despois non foran quen de falar porque lles daba vergoña, ou porque non o vían útil, porque o grupo estaba falando en castelán, sí que despois no momento que queran falar ten unha pose. É como noses países en que non se doblan as películas son en inglés. Eu conocín xente que veu de Yugoslavia a vivir a Pontevedra e falaban bastante ben o castelán. E como aprendiches o castelán coas telenovelas? Por que? Porque Yugoslavia, Serbia, Croacia, as telenovelas españolas e mexicanas salían na televisión polas tardes e eran subtituladas, pero eran en castelán. Precisamente o fío desto, e a pregunta tamén é para polos dous, Alberto e Fran. A Real Academia Galega, particularmente Víctor Fernández Freixanes, en unhas declaracións, propoñía que se incrementen as doblaxes en galego das películas máis taquilleiras, traducción das novelas supervendas e incluso organizar premios, certames literarios para xente nova. Poden ser ferramentas? Poden e deben ser ferramentas. Ademais, no caso aí do que decía Víctor, non? As películas, os documentais de moito éxito, se o que estamos facer doblando esas películas e facéndoas en galego, por unha banda valorizamos o galego e por outra banda creamos industria, creamos emprego e creamos ao final esa necesidade tamén de ver películas en galego. Despois, a nivel de certames e demais, un caso moi chamativo, que é o caso do certame relato curto da FAMPA, que funciona cada ano mellor, iso vai polo poder contar Fran. Despois hai tamén, dende o Concello organizamos o Benveñas Maio, que foi esta fin de semana pasada aquí, poesía, narración curta, curtametraxes, bueno, un feixe de cousas en galego que ao final tamén é unha maneira de coñecer a lingua, de poñela en práctica e de sacala pois a rúa, non? E tamén de coñecela nun ambiente máis lúdico, porque eu penso que relacionar a propia lingua coa cultura está ben e é necesario, mas non debe ser única e exclusivamente en relación coa cultura, senón voltar ao mesmo concepto de utilidade. Me ven á cabeza, antes de escoitar a Fran, a doblaxe de Dallas. Estás bébeda, Suelen. Lembrades, JR. Adiante. Sí, todas esas propostas que fai a Academia son importantes e interesantes, pero hai moito máis que se pode facer. Eu lembro unha vez falando con Pepe Carreiro dos Bolechas, que para levar, botou anos e anos para conseguir levar os Bolechas á televisión, tivo que dar moitísimas voltas, e iso non pode ser. Eu xa vía os Bolechas por aquí, por Pontevedra, xa coñecía Pepe Carreiro de facer cousas en Pontevedra. Eu dicía, pero como non están os Bolechas aínda na televisión? Como tardan tanto? Viña un ano, pero porque botou anos para poder conseguilo. Iso non pode ser. Unha cousa que está funcionando, aínda que sexa localmente, ten que ir automáticamente á televisión e abrir as mans. As institucións, a televisión, ten que abrir as mans a ese tipo de formatos. Despois tamén hai que ter en conta que a televisión, a min está me dando a impresión que está perdendo. As televisións tradicionais están perdendo. Ou sobre todo están perdendo nalgúnas franxas de idade. Hai que facer formatos para a mocidade, por exemplo, que ao mellor non ve tanto a televisión tradicional. Entón, ao mellor hai que buscar formatos que non nos hai. Hainos en castelán, hainos en inglés, no que queirades. Pero en galego non nos hai. Estou pensando en plataformas... Sí, fala vostede de Netflix, Spoonfly, é dicir que son plataformas que están funcionando, é o único que ven os rapaces, os adolescentes. YouTube tamén está funcionando. Eu quería plantexar neste punto precisamente que influenza está a ter ou non as redes sociais, particularmente internet, pero as redes sociais, porque tamén, por exemplo, en WhatsApp, a xente manexa moitísimo máis o castelán, por exemplo, que o galego. Eu penso que depende de quen che fale, Seguro? quen che escriba, sí.
teño a sensación de que non, pero bueno, a ver, son vostedes os que opinan. Eu son castelán falante, probablemente escríbame con máis xente en castelán, pero... De feito, o corrector automáticamente cambia. Bueno, pero vas para atrás claro. e borras. Pero un rollo. Pero se ti me escribes en galego, seguramente... Acabamos de whatsappernos en galego. Sí, el Ti máis, eu. E máis non somos estaban entrenando. Non, coordinando o feito de que os nenos iban a vir ao cole e tal, pois estuvimos whatsappeándonos en galego. Pero que influencia está a ter, por exemplo, vostedes que están moi perto desos rapaces, desos chavales que teñen unha incorporación moi ceda ás novas tecnoloxías e ás redes sociais. Que influencia está a ter, precisamente, na pervivencia da nosa lingua? Vamos a ver, se ti subes un vídeo a YouTube, a teu canal de YouTube, ti colocas unhas palabras clave para que despois o buscador atope. Isto está probado por min, vale? Se coloco as palabras clave en castelán, as veces que entran a visionar o vídeo, dispárase. Se ti as colocas en galego, son moitísimas menos. Entonces, se eu fago en galego é porque quero que sea en galego, evidentemente, e teño a conciencia de que vou a ter menos visitas. Non me importa, porque posiblemente é o canal de vídeo que tengo no cole e dame igual, porque eu creo que miren os usuarios do cole, os pais, as nais. Pero evidentemente, quen busca visitas ten que usar o inglés ou o castelán. Quen busca visitas ten que buscar o inglés ou o castelán. Por que? Por número de falantes, está claro, non? Entón, eso pode ir un pouco en contra do galego. Evidentemente, no ámbito da educación, se eu teño un canal de YouTube que é para o meu cole, vou facelo en galego. Estamos facéndolo en galego. Co Facebook pasa o mismo. O Facebook do noso cole está en galego e publicase todo en galego. Pero se ti fas unha proba e publicas o mismo en castelán, as visitas multiplícanse. O en inglés. Pero é normal. Vamos, é normal simplemente polo número de practicantes deses idiomas, non? Contra todo iso temos que... Sei, non? Aí eu penso, quero destacar a iniciativa que se leva poñendo a cabo xa esta segunda edición, que mellor coñecedes, que se chama Youtubeiras. É un programa que se levou a cabo entre diferentes concellos, no que participaron concellos de todo o país, que participaron tamén as 3 universidades, e no cal se buscaba poñer en valor o galego nas redes sociais e tratar de encher a rede, encher relativamente, a rede de vídeos en galego. Vimos de entregar aí 3, 4 semanas os premios, moitísima calidade, moitísima xente facendo, pero dende logo volven a eso mesmo que dicías ti. A hora de monetizar os vídeos, sí que se nota que esta disfunción, non? Pero mesmo que estaba dicindo el que se pon castelán ten unhas visitas, ese pon galego, ten outras, ti, como persoa responsable, como mestre responsable ou como director do colexio, pon galego. Se buscas que todo o mundo vexa, poñerás castelán, pero se ti és consciente do que tens que facer e do que tens que traballar cos teus alumnos, a etiqueta será galego. Claro, e dende logo que temos é que animar a toda esta nova mocidade que está entrando a poder facelo e ampliar mercado, ao final tamén é importante. Eu penso que deberamos decatarnos que aí detrás tamén, xa que vivimos nun mundo capitalista e demais, decatarnos que aí detrás tamén hai negocio, quer decir, hai moito negocio. Pregunta tamén para o filólogo, evidentemente. Sí, o da globalización é claro, un lastre que temos aí para... non axuda. E sobre todo na adolescencia, falo moito da adolescencia porque o meu xa está nesa idade, non? Na adolescencia, precisamente, o que buscan é like. Claro, se o fan en galego, pois posiblemente o que din eles, non? Que teñan poucas visitas. Pero, bueno, tamén depende un pouco do interese que poida despertar o vídeo, porque ao mellor non está na lingua a motivación, senón está no contido. Entón, depende un pouco. O que pasa é que ao non falar eles, na adolescencia, como non o empregan, pois tampouco van a utilizar nas redes. Unha última cuestión. A perda de poboación, a crise demográfica que temos, ata que punto coidan que está moi vencellado, como parece, semella, co feito da perda precisamente da utilización da nosa lingua, especialmente, claro, no medio rural, que poderíamos decir, de algún xeito, foi un pouco a gran reserva, non?
pero que estaría a perderse. Temos aí precisamente un lastre, e non só, claro, demográfico, económico, social, senón tamén probablemente cultural da nosa propia identidade, do noso patrimonio cultural intangible, neste caso, cando falamos da lingua. Sí, sí, porque ademais a perda de poboación está moi vinculada a sectores que tamén estaban falando galego constantemente, dende logo. Bueno, o da perda de poboación dá xa para outro debate, outro contrastes enteiro, xa te sai un tema para se queres facer. Pero sí que, dende logo, na medida en que eses falantes van desaparecendo e outros novos non están entrando, claro, obviamente, pois sí que perxudica, porque por unha banda perdemos habitantes e por outra os falantes que son eses habitantes que perdemos e outros que non entran. E ademais, a falta de un relevo xeneracional, non? Vostedes, de algún xeito, nas súas anteriores etapas como docentes en outros concellos con outro perfil non tan urbano como no caso de Pontevedra, viviron esa situación, supoño, non? En primeira liña. A ver, a parte da perda da población, máis que nada é o traspaso da población rural hacia as cidades. Tamén. Porque, bueno, é constatable que Pontevedra está medrando en población no núcleo urbano. Cada vez hai máis xente que quere vir a Pontevedra ao centro. Por qué? Porque Pontevedra é unha cidade amable. Vale, así como en outras cidades a xente escapa para o extrarradio. Bueno, eu acabo de ler unhas estadísticas e acaba de dicirlo o señor alcalde a mañán tamén en outro ámbito, que Pontevedra está medrando no núcleo. Eso implica que evidentemente, se no rural era onde máis se falaba en galego, as familias, os nenos, todo o mundo, cada vez há menos xente que fale no rural. Desaparece ese reservorio que te dices. Aí é a pelea nosa, é a pelea da xente que fala galego, dos centros educativos para que os nenos coñezan o galego e que sepan utilizarlo e que vean unha utilidade no seu uso. Non só unha obligación, vale? Non só a obligación das asignaturas, repito moito eso porque creo que hai que quererlo. O galego hai que quererlo e hai que necesitarlo, non? Para poder recuperar o número de galegos falantes. Os xeitos, a ver, cando ti falas de xente que ven do rural e que ven na cidade, o que falábamos antes é a adaptación ao grupo. Na primeira intervención, el dixo aquel que había dous nenos que eran galego falantes e que se perderon. Se perderon, ao mellor no patio de recreo, pero na súa casa supoño que seguirían falando galego, porque iso é o que teñen como a lingua nai, non? Iso é o que penso eu. Conseguir traballar para que todos sigan, digamos, o desenvolvemento da lingua non sexa, non pode ser imposto, a ver, tes que conseguir que cando ti te dirixas a un neno, por exemplo, nós no colexio, que moitas veces, a ver, nas distintas asignaturas, eu en música, por exemplo, gustame moitísimo, cousas tradicionais, cousas da historia, cousas da nosa cultura, e considero que é unha asignatura que ten que estar moi ben ceñada a lingua, por exemplo, a asignatura de música, non? Entón, cando ti consigues falar con un neno e que ese neno che conteste, porque o problema non é que ti fales, o problema é que tens que decir, fulanito, contéstame en galego, estamos en clase de galego, non? Entonces, cando ti eso logras que un neno che responda en galego, cando ti estás falando normalmente nunha asignatura que non é galego, penso que o profesorado fai moi ben o seu traballo. Hai pouco eu tive unha anécdota, falaba en galego un neno, empezou a falarme en castaño, pero non me contestas en galego, é que non son capaz de falar ben en galego, entonces eu dixille, mira, ti tes un neno pequeno, un irmán pequeno, non? Si, é como fala fatal, porque acaba de nacer, está medrando e está aprendendo a falar, non? Si, pois, ti tes que perder o medo, ti tes que falar galego, e se te confundes cando fales en galego non te preocupes, canto máis tempo leves falando, mellor o vas a facer. E díxeme, pois nunca había pensado en eso, para aprender a falar unha lingua hai que falarla, e cando empezas a falar sempre vas a equivocarte, e estou seguro que ao longo deste debate he metido alguna patadiña, non? Pero se non falo galego, non acabarei de falar galego. Pero é que non é a túa lingua dominante. Non, eu empecé a falar galego con 24 anos. A clave está, e falando do rural, a clave estaría en que esa lingua
que se emprega no medio familiar, no ámbito familiar, cos pais, con nai, etc., non se perda despois na relación social, non? Que falábamos anteriormente, precisamente, non? O feito de que non se empregue precisamente cando estás cos amigos, ca pandilla, cando practicas deporte, cando fas actividades fora do ámbito familiar. É probablemente ese a chave do asunto, pero non acado cal sería a solución. Non sei cal sería a solución. Supoño que non é unha cuestión de cartos, Supoño que non é unha cuestión de cartos só. Hai certo, non sei se presuizo ou medo, máis que medo, é unha excusa tamén, non sei, falase moito de que non sei falar ben o galego. Sí que se sabe. Eu unha vez en clase fixen unha proba aos meus alumnos, era en clase de galego, fixen unha proba en castelán. Fixenlles un examen en castelán. Cheguei a clase, o primeiro puxenlles un examen en castelán, porque sempre me estaban dicindo os primeiros días, non, é que eu non sei falar galego, E puxenlle unha proba en castelán. Non aprobou ningún. E non era nada rebuscado. É dicir, sí que se sabe falar galego, sí que se sabe falar castelán. Se non sabes falar galego, tampouco sabes falar castelán. O que non fala ben galego non sabe falar castelán. Hoxe en día, ademais, é moi fácil aprender o galego, non tes que ir á clase. Hoxe en día, no móvil, podes tes todas as ferramentas, tes unha dúbida, aí tes dicionario da Real Academia Galega, dicionario da Real Castelá, se queres, non? Tes unha dúbida, o que pasa é que hai que consultala, hai que molestarse. Tes unha dúbida, será así, non será así? Que son? 3 segundos. Son 3 segundos. Pois xa está, é dicir, que hoxe en día é moi fácil. Temos unhas ferramentas que levamos con nós que é facilísimo. Esa excusa, para min é unha excusa. Non sei falar galego, é unha excusa. O que, dende logo, hai que ter en conta é que os que somos galegos hai que telo ben claro e, ademais, tendo todas esas ferramentas que temos a nosa man, non debemos nin queremos ser máis que ninguén, senón en igualdade e poder facer e desenvolvernos como co castelán, ao final. Sentirnos orgullosos da nosa lingua, que é parte do noso patrimonio. Usala. Evidentemente. A finalidade última da lingua é comunicarnos. E nós estamos comunicándonos en galego. Claro. Falemos lo mellor ou peor. Entonces, hai que utilizarla, hai que usala. De eso vai, precisamente. De eso vai Contrastes. Os lingüistas non pedimos a perfección, é dicir, porque ninguén fala perfectamente ningunha lingua. Perdón, vanse vostedes a animar ahora que estamos fora do tempo. Pois ben, a seguinte outra. Non, sigan vostedes, eu despídome, sigan vostedes. Moitísimas grazas, Aurora Cañizares, director Pachú, con Manuel Sánchez. Grazas tamén Alberto Ubiña e Fran Freire. Moitísimas grazas aos 4 por a vosa colaboración e pola vosa interrelación en galego. Ata aquí este Contrastes de hoxe, a piques de celebrar en Pontevedra, si están a vernos hoxe mércores, os actos principais do Día das Letras Galegas, se nos ven nas redifusións xa terán ocurrido. Moitísimas grazas, boas noites, ata a semana que ven. Moi ben.